Hoxe imos falar de ocio nocturno, unha iniciativa do Concello de Santiago que está a chegar aos centros educativos daqui da nosa cidade enfocadas ao alumnado de bacharelato, unhas charlas que están impartidas pola policía local. Temos con nos a Martín Camba, que é o encargado destas charlas de ocio nocturno. Que tal, Martín? Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, dicía eu nesta introdución que son unhas charlas que están enfocados ao alumnado de bacharelato, pero tamén chegan a alumnado de FP de universidades e tamén a comunidade educativa, a nais, pais e a docentes. Sí, efectivamente, cada colectividade ten unhas inquietudes diferentes co cual dentro a temática é a mesma, pero o enfoque é diferente. Por qué? Porque as preocupacións varían. Non é a mesma preocupación que pode ter un alumno, un adolescente a hora de sair, que pensa en pasalo ben, pensa en certas cousas, que o enfoque que pode ter os pais ou as nais, que vai máis enfocado sobre todo ao medo, bueno, non me gusta a palabra medo, pero sí a que consecuencias pode ter cando o seu fillo sale, calquera tipo de situación, ou que perigos, que riscos pode acarrear unha mala noite de ocio. Estas son unhas charlas, Martín, que comezaron no ano 2021 a petición dun centro educativo daqui da nosa cidade e que foron medrando e que o ano pasado chegaron ata preto ou superaron os 5.500 alumnos que foron a estas charlas. Sí, efectivamente, empezou de casualidade, empezou no ano 2021, un director dun centro pois explicou unha problemática que tiña con 3 alumnos que decía que sistemáticamente lle iban todos os xoves e venres borrachos, o instituto concretamente o Rosalía de Castro e o director é o Ubaldo Rueda, entón se lle podía introducir un pouquiño a nivel legislativo que non poden facer durante unha noite de ocio nocturno. Así se fixo, non para eses 3 alumnos concretos, senón para toda a clase. Gustou, porque esa charla asistiron pois membros docentes do IES Rosalía, e pediron a facer extensiva a todo o centro. Así se fixo no ano seguinte, e a partir de aí, pois, os demais centros da cidade, FPs, AMPAs, universitarios e tamén veciños. Cal é o obxectivo fundamental destas charlas cando chegas tes diante o alumnado? O obxectivo final é concienciar. Para concienciar, un dos pilares fundamentais é a información. Dáselle información legislativa, pero sobre todo tamén se lle dá un pouquiño as situacións concretas que pode xenerar unha noite que acaban, a veces que teñen consecuencias malas, graves, moi graves, e a veces irreversibles. Cantas veces non vemos que unha mala noite pois acaba nun accidente tráxico, xa sexa de tráfico ou dunha pelexa, pois vémolo afortunadamente non moitas veces, pero algunha noite sí. Pois a través destas charlas tratar de paliar esas situacións e minimizalas ao máximo posible. E que é o que máis lles chama a atención aos rapaces e as rapazas? Cando se lle explican varias casuísticas que se dan de noite, sobre todo nos rapaces de menores de idade, pois non teñen a conciencia de que cando fan certas situacións, pois que esas situacións pois, teñen unhas consecuencias. Un caso máis palpable, pois falsificar un DNI. Falsificar un DNI, cando se explica que é un delito, eles non teñen a conciencia de que falsificar un DNI para acceder a unha copa de alcohol ou entrar nunha discoteca, pois que sexa un delito. Pois explícaselle un pouco eso, que sí, que é un delito. Ou meterse nunha pelexa para defender un amigo, que a veces ten consecuencias tráxicas, pois tamén se lle explica iso, que unha vez que te metes nunha pelexa non sabes nin con quen, nin que consecuencias finais vai a traer. Pois todas esas casuísticas, en 2 horas de exposicións, pois se explica. É dicir, que non só falades dos riscos, senón tamén das consecuencias de determinadas accións que poidan cometer e das infraccións que poden levar aparelladas. Efectivamente, infraccións, as cuantías económicas que pode levar aparelladas e, sobre todo, especial incidencia nos perigos, nos riscos que pode de situacións que se dan no ocio nocturno, desgraciadamente, non son habituais, repito, pero que sí que se dan. Entonces, que consecuencias poden ter, aínda que non empeces un problema. Ti se sigues, sobre todo, un dos casos máis que máis chama a atención e que máis me costa explicarlle é estar implicado nunha pelexa que eu non comecei. E igual o que sale perxudicado é o que non comezou a pelea. Pois esas casuísticas todas que eles a veces non ven xustas, pero explícaselle as consecuencias de meterse ou as consecuencias que pode acabar unha situación desas.
unha pelexa que pode levar consecuencias e tamén beber na rúa pode levar consecuencias. Neste caso é unha infracción administrativa, pero tamén, evidentemente, beber na rúa, participar máis ben en botellón. O que conleva o botellón tamén é outras das casuísticas que lles explica. Como se lles explica? Pois a parte da infracción que é tamén o prexuicio que lle estamos causando a terceiras persoas, por exemplo, neste caso os veciños, que pode acarrear un botellón no descanso dos veciños. Pois como se lle explica? Pois con vídeos, con fotos, o máis clarificadores posibles. E que é o que máis lles chama a atención? O que quizás lles faga un clic e digan, anda, pois... Ouriñar na vía pública. Eu penso que de noite non é o mesmo explicarlle o prexuizo que causa un veciño ouriñar na vía pública de noite a altas horas que se llo explica sentado nun aula con fotos, exemplos e incluso testimonios nalgún caso. É unha das situacións que din na aula, oi, pois pode ser que teña razón, sin embargo, de noite explicar eso costa moito. Non teñen a conciencia do prexuizo que lle causan a terceiras persoas. É que tiña ganas, priorizan o seu problema, neste caso, que ten ganas de mexar. Con respecto ao alumnado de formación profesional e de universidade, que é o que máis lles chama a atención a este alumnado? Que é distinto o de bacharelato? Claro, ten unha idade maior. Efectivamente, as idades, máis ou menos a problemática e as inquietudes son as mesmas. Que cambia? Pois cambia que o recorrido que xa teñen uns non o teñen outros. As experiencias no ocio nocturno, canta máis experiencia, pois xa máis preguntas relativas a certos problemas que xa viviron. Sí que é verdade que no tema nos menores de idade un problema acuciante é o tema das intoxicacións etílicas. Evidentemente, se non teñen experiencia no tema do ocio nocturno, esa inxesta de alcohol masiva e abusiva sin experiencia, pois provoca máis inxestas de alcohol, que é un dos problemas que temos de noite, as inxestas de alcohol en rapaces de moi corta idade. Non sei se tes a mesma opinión que eu, pero eu cada vez vexo máis nas festas populares nos barrios, cada vez máis menores en situacións ás veces pois consumindo alcohol na rúa ou non na zona da orquestra, porque está máis controlada, pero sí nos arredores. Si, é unha dos temas estrela das AMPAs é precisamente, das nais e pais, é ese. Porque nas verbenas temos esa sensación de que hai máis menores de idade? Porque nas familias teñen a conciencia de que o día ideal para que o seu fillo salga por primeira vez pois é esa verbena dese barrio, dese concello. Entonces, claro, salen por primeira vez, fan botellón por primeira vez e daí as consecuencias que falábamos antes dos comas etílicos. Pois é unha das situacións que se explica. De feito, outra xa neste contexto, unha das non críticas, pero sí que fago concienciar os pais era que está instaurado dentro da sociedade ou dentro dos pais que os propios pais e nais nas casas lle preparen as mezclas que as rapaces van ir ao botellón. Iso está bastante instaurado. Pois esa é unha das pequenas guerras que teño eu, porque, evidentemente, eu non me meto no ámbito educacional de cada casa, pero que sí que lle explico é que é unha infracción que un menor de 18 anos consuma alcohol. E se ainda encima os seus responsables son os que lle facilitan esa mezcla, pois explico un pouco que responsabilidade pode ter eses pais e nais nese caso. Falabas dos pais e das nais, as charlas que están enfocadas ás AMPAs e aos docentes, que é o que tratades con eles? Pois, eso, mellor, a responsabilidade que teñen determinadas accións que poidan facer cos seus fillos, tamén o labor de concienciación que teñen que facer nas súas casas? Efectivamente, estas charlas trátase de que todos rememos na mesma dirección. Nós como policías na rúa, os pais na casa e tamén como asisten a estas charlas nos centros educativos, pois os profesores no ámbito escolar. Como se intenta remar? Primeiramente tendo información da legislación, das situacións que se dan e a partir de aí que os rapaces pois chegue esa información de todos os ámbitos para que así se palíen estas consecuencias, estas situacións. Como mudou o ocio nocturno? Pois vamos poñer nos últimos
10-15 anos. É diferente. Non hai estas aglomeracións que había nos anos 90, eu acórdome de cortar a calle Bueno, Nova. esos son máis de 10-15 anos, nos Bueno, 90 sí. vámonos para atrás. Vamos para atrás, A veña. medida que pasou tamén é certo que cambiou a legislación. Cambiou a legislación no que atañe o tema dos menores de idade. Evidentemente, daqueles anos non había unha legislación específica que prohibía a entrada dos menores de idade en salas de festas ou discotecas ou que lle prohibía acceder a unha copa de alcohol. Actualmente sí que temos esa normativa, entonces xa con ese feito, con esa normativa xa é un cambio sustancial. Despois que cambiou a nivel poblacional, que actualmente a xente que sale de ocio nocturno está un pouquiño máis dispersa. Antes concentrábase todo no que era o ensanche, agora, por exemplo, xa hai moito ambiente na zona monumental. Diferencia, sobre todo, de idade. Actualmente en Santiago, que é do que estamos a falar, o ensanche é máis destinado, un ocio nocturno máis destinado a rapaces de corta idade, e, bueno, a zona bella un pouco xa máis destinado a persoas xa de idade máis avanzada. Non digo maiores, digo un poquinho digamos, de 30 para arriba. E agora crees que os menores saen antes? Sí, é unha sensación. Antes sí. que... máis que salir antes, introdúcese no tema das bebidas alcohólicas máis cedo. A que idade? Bueno, as estadísticas son estadísticas con unha media idade sobre 14 anos. Sí, é unha idade moi baixa. Hai que facer, por eso dei a información de tratar de, a través de todos os frentes, elevar esa media de idade. Estamos falando que son nenos. Exacto. Sí, o que dicíamos antes, bueno, que nestas festas dos barrios, das verbenas e tal, sí que se ven menores, pois iso, da idade que estás ti a dicir, sobre 14 anos, consumindo alcohol. Sí, de feito, é un dos... Dicía o ano pasado, non sei, este ano non teño os datos, pero o ano pasado puñía como exemplo deste tema pois as festas do Cruceiro da Coruña, que son as últimas do verán, eran as que tiñamos máis recientes cando comecei con estas charlas. Pois 12 comas etílicos. Pero a parte do número, que sí que é un pouco alarmista, o tema dos 12 comas etílicos, deses 12, 8 eran menores de idade. Claro. Entonces, é un dato que, bueno, viven as claras o que hai que solucionar como sociedade, claro. Estas charlas son moi importantes para a concienciación, para coñecer todos os riscos entre os menores, para coñecer tamén como pais, nais, como docentes, como podemos axudar a este alumnado. Que resposta estades a recibir neste curso? Bueno, esta actividade este ano empezou o día 1 de outubro. Momento, a ver, esperemos que teña a mesma acollida cos anos anteriores. A temática, bueno, a medida que van pasando os anos, pois vas perfeccionando un pouquiño o que interesa, vas te centrando máis no que interesa, e a ver se este ano esperemos que teña a mesma acollida, a mesma asistencia que o ano pasado, porque eu doulle especial valor os que asisten voluntariamente. De que falo? Pois esas tablas que vimos antes do esquema da participación, doulle especial valor aos universitarios e ao profesorado e os pais e nais que asisten voluntariamente. Os alumnos de bacharelato e FP, pois, bueno, son horas lectivas e teñen que estar aí, pero o resto de participantes non, van de forma voluntaria porque lle interesa. Queríamos dar aquí o gráfico, a ver se ve correctamente. Sí, vemos no último apartado que, bueno, o que aparece en vermello, o gráfico que é o correspondente ao ano 24-25, o que aparece en vermello son o alumnado de bacharelato FP, en azul o personal docente que non varía, e a parte alta da columna, pois, eses son os que lle dou especial valor porque asisten voluntariamente, que son os pais e nais e os alumnos universitarios. Que podemos facer para asistir voluntariamente, como ben dís, a unha destas charlas? Como podemos enterarnos onde as estades a organizar? Bueno, estas charlas, en principio, a dos centros, a dos alumnos organizan os propios centros para os alumnos, pero despois para as AMPAs é a propia AMPA que organiza e que a través desa AMPA informa a comunidade educativa de como asistir aos distintos colexios. A través das AMPAs xa se informa de todo e xa se emite convocatoria.
De seguro que estas charlas, Martín, tamén están a mellorar o ocio nocturno na nosa cidade. De eso se trata, esperemos, que eso sí que me recorda moitas veces na rúa, que alumnos que recibiron esta charla sí que se acercan e di, mira, pois non estou bebendo unha copa de alcohol, mira, que non tal, bueno, hai que non fai caso, pero bueno, hai algún que afortunadamente pois acorda, polo menos sabe o que non pode facer, que eso xa é suficiente. Pois moitísimas grazas, Martín. Non sei se queres engadir algunha cousiña máis sobre todo o que estades a abordar nestas charlas. Nada, agradecervos aos medios de comunicación, especialmente a la de Líder, a difusión que lle dá destas charlas, porque claro, parte esencial de que deste programa que teña éxito, pois que os medios de comunicación pois divulguen a fórmula e máis as charlas, vamos. Pois moitísimas grazas, Martín, de seguro que volven ser un éxito, que superan con creces eses 5.500 asistentes do curso pasado, e que, nada, que todo o que poidamos facer por mellorar o ocio nocturno entre non só os menores, senón, como ben dicías tamén, en concienciar os pais e as nais e os docentes e involucrarnos no ocio nocturno en todo o que podemos facer para mellorar. Moitísimas grazas. Moitas grazas a vos.